Xa non queda rastro de Xoán Carlos I no Rueiro de Pontevedra. Este mediodía descolgouse a placa da avenida que ata hoxe levaba o nome do emérito. A persona que o representaba antes, pois eu creo que non é merecente de ter unha rúa na cidade. Cada vez é máis obvia esa percepción, non? De que unha persoa que non merece o recoñecemento público da nosa cidade. A avenida recorda agora a Virxinia Pereira Renda, muller pontevedresa e garante do legado artístico e político de Castelao. Que merece ter unha rúa nesta cidade porque foi a defensora, non, do legado de Castelao, que está pola súa insistencia, non, no Museo de Pontevedra, que para nós ten un significado moi importante. Con este cambio dase cumprimento ao acordo adoptado pola Corporación Municipal. A proposta contou no pleno cos votos a favor de BNG e PSOE e o rexeitamento de Partido Popular e do edil non adscrito. Márcase dentro de unha decisión que tomamos hai tempo de visualizar ou visibilizar a potencia de mulleres desta cidade que non estaban representadas no Rueiro, para que os cidadáns de Pontevedra a conozan, non? A decisión plenaria foi incluso recorrida por un veciño de Pontevedra que alegaba que non existía fundamentación legal nin moral para xustificar o cambio. Así as cousas, a corporación volveu rexeitar cos votos a favor de BNG e PSOE esta alegación.